Ben, bo día. Comezo para agradecer a vosa presenza aquí, tan madrugadores, nun día en que veremos como transcurre realmente a xornada, polo que xa vistes na entrada, pedimos disculpas. Estamos en obras no tellado e, por tanto, con esta chuvia que caeu esta noite, está pingando por todo o edificio a auga do tellado. Seguramente porque neste momento chove, non están os obreiros mesmo de arriba de nós, pero en canto pare de chover, pues probablemente teremos a contrapartida dos ruidos da obra. Quero dicir que pido-vos paciencia, que disimuledes os inconvenientes e que entre todos pues, intentemos levar adiante da mellor maneira posible unha xornada que nos levamos moito tempo programando, levan elas, sobre todo a miña dereita e a miña esquerda, programando con moito interese, con moito cariño, e polo que agradecemos desde xa a complicidade de todos vós para poder sacala adiante, non? É unha xornada que exporán elas agora en que consiste, con que intención se fai, con que obxectivos, con que contidos, etcétera, pero que de alguma maneira é unha especie de compendio de obxectivos, un compendio de lembranzas, un compendio de intereses, non? Que cando o Consello de Europa designou o ano 21 como o ano europeo do ferrocarril, unha boa iniciativa, unha boa idea que nos aplaudimos e a que queremos contribuir con esta xornada, non creo que eles soubesen que, ademais, para os galegos esta era unha data tamén bastante redonda, porque se cumprían os 140 anos da chegada da primeira locomotora a Ourense, que deu lugar a un dos poemas máis coñecidos da literatura galega, que é o poema de José Enríquez, non? Probablemente tampouco tiñan en conta que hai 10 anos se inaugurou a nova ponte sobre o Ulla, que nos recollemos tamén na imaxe que serve de portada ao folleto, e que de alguna maneira nos vale para poñer en diálogo o pasado, o presente e, porque non, tamén o futuro, non? E, como digo, a propia data en que estamos celebrando isto forma parte tamén dese compendio, porque non escollemos o día 8 de setembro de maneira casual, senón tamén para lembrar que nesa data acabou de inaugurar o último tramo que vinculaba Galicia coa Meseta no ano 58, e tamén esa imaxe que nos poñemos aí fai algunha referencia a iso, non? Na xornada, por un lado, nos queremos poñer de relevo non solamente para o diálogo entre nós, senón tamén para a cidadanía, a importancia dos camiños de ferro en Galicia, tanto polo que teñen de patrimonio material, que vai ser un dos eixes fundamentais da xornada e a que se referirá de maneira especial a Rebeca Blanco Rotea, que está á miña dereita e que é a coordinadora da sección de patrimonio do Consello da Cultura, que xunto con María Xosé, que é ferroviaria, digamos, foron as que organizaron a xornada. As dúas son membros da executiva do Consello da Cultura Galega e, como digo, a importancia dos camiños de ferro en Galicia, tanto para o patrimonio material como para o inmaterial, e a importancia que tiveron na cohesión do territorio, na propia organización do territorio e na vertebración do territorio no pasado, e a pegada que iso deixa en como nos configuramos, senón tamén, sobre todo, a reflexión sobre o presente e o futuro que queremos, non? E cando falo do futuro, refirme tanto ao futuro que queremos nestas vías de comunicación terrestre dentro de Galicia e de Galicia co mundo, como do futuro que queremos para este patrimonio que é un patrimonio relevante que Galicia ten, non? Como sempre, as nosas xornadas xiran
entre dous aspectos que son para nós igualmente relevantes. Non? Por un lado, a memoria, por tanto, facer realmente un exercicio de memoria, de non esquecemento, de poñer en valor o noso pasado, de poñer en valor a contribución dos que nos precederon, de poñer en valor o patrimonio que nos legaron e que estamos obrigados a intentar e a transmitir ás xeracións seguintes, como todos os patrimonios. E, por outro lado, que sirva de reflexión pensando que a nosa ollada ten que estar, sobre todo, dirixida a un futuro. Dirixida a un futuro para a cultura, un futuro para a sociedade e un futuro para a Galicia. Non? E nese diálogo entre pasado, presente e futuro está tamén esa imaxe que serve de portada ao noso folleto. Non? E sen máis, reitero o agradecemento a todos. Advirto que toda a sesión se retransmite vía streaming, por lo tanto, ademais de quedar grabada toda a sesión de maneira permanente no noso web, a disposición dos que queiran consultar no futuro, as xornadas retransmítense en directo e, por lo tanto, hai seguidores que nos están escoitando ou que nos escoitarán ou que nos verán desde as súas residencias hoxe ou máis para adiante, os que tamén saúdo e agradezo o interese que a xornada pode ter para eles. Non? Quedan coa palabra primeiro de Rebeca Blanco Rotea e logo de María Xosé Porteiro e a continuación xa empezaremos coa xornada de hoxe tal e como está no programa. Moitas grazas. Ben, moitas grazas, presidenta. Benvidas e benvidos a todos á xornada de hoxe, que creo que para nós é moi especial, sobre todo para María Xosé, que levaba tempo lanzándonos o desafío á sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega para que traballáramos no ámbito do patrimonio industrial e especificamente no do patrimonio ferroviario. E, como comentou a presidenta, sendo este o ano europeo do ferrocarril, non podíamos non atender a esta chamada. Non? Eu non me vou a deter moito, porque canto antes comecemos coa xornada mellor, pero sí quería comentar tres aspectos. Por un lado, destacar a importancia que para nós ten, dende a sección de Patrimonio, centrar algunhas das nosas actividades deste ano no ámbito do patrimonio industrial, porque, como xa comentei, hai un interese por parte do Consello en traballar nesta liña, pero tamén é algo que nos demandaron nas diferentes actividades que realizamos dende a sección de Patrimonio desde distintos colectivos, tanto culturais como profesionais que traballan e se dedican a este eido. En concreto, ademais desta actividade que temos hoxe, a semana do 17 de setembro, teremos tamén outra actividade, un in situ, centrada na guerra esquecida, no Wolfram, modernidade e patrimonio industrial. Co cal, este mes, pois, como digo, abrimos con esta xornada e casi pechamos con outra que tamén, noutro ámbito, tamén está centrada no patrimonio industrial, pero que recolle, como digo, un interese por parte da sección e do Consello por facer o noso papel, por un lado, de asesoría e, por outro lado, de defensa e promoción do patrimonio, neste caso, do que na última lei de 2016 de Patrimonio Cultural de Galicia se denomina como o patrimonio emerxente, no que entra este patrimonio industrial. Despois, na pequena intervención que teño, falarei un poquito deste aspecto. Pero, como digo, era importante para nós facer unha actividade arredor do Ano Europeo do Ferrocarril, a proposta, como xa comentou Rosario, de María Xosé Porteiro, a executiva, e, en concreto, tiña tres obxectivos. Logo, ela falará especificamente do programa, pero eu creo que un dos obxectivos era, precisamente, falar un pouco do estado do patrimonio industrial en Galicia e atender aspectos que están detrás do mesmo, como o desenvolvemento industrial, o desafío tecnolóxico, a transformación da paisaxe,
A comunicación, o desenvolvemento económico, a idea de progreso, o papel do asociacionismo arredor deste, movimentos sindicais, a protección patrimonial, aspectos que, como veredes, intentamos atender en todas as charlas e comunicacións que van a ter lugar a continuación. Tamén nos interesaba atraer ao Consello outras experiencias desenvolvidas no resto do Estado español en relación ao ferrocarril, como é o caso dos Museos Vasco de Madrid e Asturiano do ferrocarril, e neste sentido establecer un debate que será a mesa redonda que conduza María Xosé na última parte da tarde con Galicia sobre o papel dos museos como institucións da memoria, que debe ter un compromiso e responsabilidade co patrimonio, neste caso o patrimonio industrial e ferroviario, e, por suposto, conmemorar, como xa tamén comentou a presidenta, a efeméride na que estamos, que coincide coa inauguración en 1958 do último tramo que permitiu a conexión de Galicia con Meseta, mais tamén coa chegada hai 140 anos da primeira locomotora de vapor á cidade de Ourense en 1881, que precisamente inspirou o poema de Curros Enríquez na chegada de Ourense da primeira locomotora. Como decía, para nós era importante da sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello atender o patrimonio emerxente, sobre todo porque, como tamén veremos, grazas á análise que se fixo este ano dende a sección nunha actividade que se chamou Foro Patrimonio e Sociedade e que vimos de publicar no mes de xullo, precisamente fixemos unha análise sobre a protección que hai do patrimonio en Galicia e unha análise en profundidade de que elementos están declarados ben de interese cultural. E, en concreto, patrimonio industrial apenas temos 5 elementos declarados. Isto quere decir que temos moito que facer aínda na protección e na conservación do patrimonio, pero, sobre todo, como veremos e no que incidiremos nas conclusións, na necesidade de coñecer, catalogar e inventariar este patrimonio. E, sen máis, eu deixo paso a María Xosé Porteiro e agradezo novamente a súa presenza e, por suposto, dos convidados. Bueno, moitas grazas, presidenta, e moitas gracias, Rebeca, por ser sen vos nada disto sería posible, e porque é certo que para min é unha ilusión cumprida, pero isto é algo moi persoal. O importante é que nesta institución, que é unha referencia indubidable e, bueno, inigualable, creo, para traballar a prol da cultura en Galicia, desde Galicia, pero con esta vocación universal, a cuestión do patrimonio industrial, sen dúbida, é de unha importancia extraordinaria e a do ferrocarril tamén. Como todo isto se vai dicir durante a mañán, eu non vou ocupar o lugar das poñentes e dos poñentes, correspóndeme saudar as persoas que estades aquí. Sei que algunhas persoas viñeron mesmo desde Valladolid, outras desde Vigo. Evidentemente, nos facemos o noso traballo en galego e espero que sexa doado de comprender e, en todo caso, forma parte do Consello da Cultura Galega, que esta é a nosa sinal de identidade. Esta idea xurde saber que este era o ano internacional o ano europeo do ferrocarril. Foi un chisme que me chegou desde unha destas redes de alianzas ferroviarias que van quedando, porque hai como irmandades dentro do mundo do ferrocarril, como en tantos outros sectores, hai como unha certa, en fin. Un amigo que hoxe vai falar aquí, non importa quen, contoume, dice, sabes que este é o ano europeo do ferrocarril? Digo, non, pero que ben nos cae. Estupendo. A ver se por fin nos vamos a animar e con este argumento que está explicado máis ben desde Europa se fai no sentido de promover a utilización do tren como para a mobilidade, pola cuestión medioambiental, etc., etc., a nos, coa chegada do AVE xa casi inminente a Galicia, con este aniversario de Curros, con isto de Gundián, todo se nos encaixou como para falar tamén do pasado. Falar do pasado, poñer en valor a historia do ferrocarril, da chegada do ferrocarril a Galicia e plantexarnos que facer con ese patrimonio que ten moitas formas de ser tratado. Unha, o esquecemento. Outra, a afición individual de persoas que teñen coleccións particulares, que se preocupan desas asociacións de amigos de ferrocarril de que isto non se perda, a falta de outros recursos maiores.
Bueno, de todo isto espero que poidamos falar no decurso da tarde, mesmo desde a nosa sección de patrimonio estou segura de que en algún momento poderíamos orientar algunha iniciativa se así se nos demanda. Creo que desta, que non sei se será a primeira e a última, pero desde logo é a primeira que se fai no Consello sobre este tema, espero que nas conclusións nos animemos entre todas e todos a elaborar un documento de conclusións tan breve como posible e tan eficaz como posible tamén. Quero xustificar a non presencia nestas xornadas dunha persona que para min era moi importante, que me parecía moi importante que estivese, porque non é frecuente ter unha muller á frente dun museo do ferrocarril, por razóns que non importa comentar, simplemente non é frecuente, e un dos mellores museos do ferrocarril, desde logo do Estado español, para min, eu diría que do mundo, é o de Vilanova e la Geltrú en Cataluña, que vale moitísimo a pena, que ten un esforzo detrás de dirección e de empeño enorme dunha ferroviaria que se chama Pilar García Fuertes. Coincidía esta data coas únicas vacacións que toma o ano e non puido estar. E tamén quero justificar a non presencia aquí do director do Museo do Ferrocarril de Delicias, porque non tivese que estar, é que non dábamos, xa non nos daba máis, por así decirlo, a elasticidade do tempo, e temos en Galicia un exdirector do museo, nada menos que a Carlos Avellán, que é un referente nesta materia. Eu non conto aquí, non me vou convidar eu a mí mesma. E o meu paso foi moi breve, é casi unha anécdota, pero o de Carlos non foi un paso breve. E realmente o Museo de Delicias é algo do que se podería estar a falar durante moito tempo. Queda dito así para que ninguén lle extrañe ou pense que houve algún tipo de selección arbitraria. Nada disto é posible sempre sen un traballo excelente dos nosos traballadoras e traballadores, verdad, Presidenta? Nestes tempos, ademais de COVID, que todo é tan difícil, eu non sei, aquí está Rosa, está Teresa, está Cristina, está Xosé Alén, esta é unha casa que con moi poucos medios, pero con grandes recursos humanos, fai cousas como esta, non? E está ben que tamén que nos escoiten desde fora o saiban. En primeiro lugar, vai intervir Rebeca Blanco, que vai presentar a conferencia de Juanjo Oleizola. Juanjo Oleizola é director do Museo Vasco do Ferrocarril de Azpeitia. O seu currículum tédelo na información que se dá na nosa web, non vou estenderme, en todo caso xa fará Rebeca se considera, pero un pouco a él lle debemos esta xornada. En él pousei o meu ombro e chorei, en él atopei consello e en él atopei o ánimo para efectivamente levar adiante isto, e quero que conste, porque todos quen ides intervir e moitos que non están teñen a maior das minhas consideracións, pero, bueno, digamos que Euskadi e Galicia para min neste terreo teñen moitas cousas en común e me parece que é unha referencia excelente. Contamos coa implicación do noso compañeiro responsable, director do Arquivo da Emigración, Xosé Manuel Núñez Seixas, historiador de quen non hai que explicar a súa trayectoria, que é quen construe a mesa redonda, presenta e modera da difícil construcción do ferrocarril en Galicia. E neste campo contamos coa participación de expertos un pouco na historia de como se vai desenvolvendo a consolidación do ferrocarril en Galicia. Xosé Ramón Veiga Alonso, que é profesor de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, Francisco Boluda, ilustrador, escritor, divulgador no ámbito da historia de Galicia e presidente da Asociación Carrileiros de Ourense, Alberto Blanco Casal, escritor, investigador, enxeñeiro e profesor de ensino secundaria, que nos vai falar do conflicto de intereses no trazado da entrada sur a Galicia, nunca rematado ese conflicto, Alberto, e Nieves Amado, non sei se está aquí xa, hola Nieves, que nos vai falar da materialidade do patrimonio industrial ferroviario na Bisbarra de Laza. Como vedes, Ourense é clave sempre que falemos da chegada ou non chegada do ferrocarril a Galicia. E pola tarde vamos ter tres actividades non, digamos, de tanta erudición, pero creo que dinámicas tamén, como é a presentación dun documental feito polo director de Radio e Televisión Española en Galicia, de Rafa Cid, sobre os carrilanos, un documental sobre os carrilanos, os túneles famosos que se fixeron para o acceso de Gundián. Despois temos unha mesa redonda sobre concretamente esa responsabilidade patrimonial dos museos, e aquí sí que vamos entrar a saco, na medida do posible do tempo, coa participación do exdirector do Museo de Delicias, Carlos Avellán, gracias Carlos, de Luis Blanco Gómez, director do Museo do Ferrocarril de Galicia de Monforte de Lemos, e de Javier Fernando López, que non o vexo,
está para chegar, pero que é o director do Museo do Ferrocarril de Asturias. Asturias tamén é unha referencia maravillosa para Galicia, por moitas razóns. Poderían ser dúas experiencias moi a ter en conta para o que temos que facer aquí. Faremos as conclusións e na clausura temos un petisco. Para que non sabedes galego, un petisco é como unha sobremesa doce, un pastelito. E ese petisco é un vídeo que nos mandan desde Celanova, a Fundación Curros Enríquez, e que son nenas de Celanova, nenas pequenas, recitando o poema de Curros Enríquez da chegada a Ourense a primeira locomotora de vapor. Pola miña parte, máis nada, deixar, se me permite a presidenta, a miña parte xa está aquí. E moitas gracias. Ben, pois logo chamamos á mesa a Laizola para poder empezar a primeira sesión de hoxe.